Falamos xa con o noso convidado de hoxe, o escritor Fernando Méndez. Bos días. Hola, moi bos días. Xa llevamos reservar unha cadeira aquí, porque como siga publicando novelas, pois casi vai vir, non sei, cada 3 meses. Eu encantado. Como mínimo. Eu encantado, hai que darlle saída á imaginación de alguma maneira, non? Bueno, Fernando ten libro novo. Sí. Bueno, a mí o que me chama un pouco a atención é que esa produción literaria tan intensa, porque non hai moito, falábamos doutra publicación, agora desta, a ver, contanos. 4 esquinitas tiene mi cama, Era o anterior, anterior. y este, recente, Nunca guardas las cosas rotas, premio Ciudad de Almería. Bueno, teño que confesar que eu durmo bastante, pero tamén algunhas horas hai que quitarlle o sono para poder, facer, digamos, o que nos gusta, que é a creatividade, non? O día non dá para máis, entón, que che queda? Pois un pouquiño de tempo va a familia e cando xa todos están dormindo, pois eu, digamos que me meto nunha habitación rodeada de libros ou rodeada de musas, non? E ali empezo a crear, pois, ata que me dá o sono, despois vou a cama, non é que sexa moi prolífico na escrita, pero son os momentos do día que che quedan para poder, digamos, darlle renda suelta á creatividade, non? Tiñas isto, digamos, que en neveira, tiñas algunha destas novelas hai tempo esperando a ver si se publicaba, si gañaba, por exemplo, un premio como Ciudad de Almería, que é o que che facilita evidentemente a publicación, non? Bueno, eu cando traballo teño 4, 5, 6, a mellor ata 10 proxectos, digamos que están aí, non, latentes, non? Abertos, exactamente. O que pasa que eu a mellor comezo a escribir 4, 5, 10 folios sobre un tema e se non me enche plenamente deixo estar ali dormindo as un musas, tempo, se non están as musas, se nada. Non están nada. E entón, cando realmente che enche un tema que che dices, oye, este me gusta, vamos a tirar por aí, porque este oficio de escritor, que é, digamos, un tema moi vocacional, se non che enche verdadeiramente un tema, non te metes tú horas e horas, sí, por sacrificio, encerrado nun cuarto, nunha habitación para facelo, evidentemente, non? E entón este tema tiña aí, pois como tiña moitos outros temas, desenvolvino, presentei este premio Ciudad de Almería, que, de entre prácticamente 90 novelas de España e de Iberoamérica que se presentaron, fomos finalistas, e logo chegamos ali e gañamos o premio, e é unha satisfacción importante, sobre todo porque os premios literarios che permiten, pois, ter máis visibilidade nos medios de comunicación, nas redes sociais, chegar a máis público, e sobre todo hoxe en día, co complicado que é publicar un libro, pois darlle saída, digamos, a través de todas as librerías de España, dalle moito máis visibilidade, non? Vexo que ti eres máis partidario de traballar desde a inspiración, porque, sabes que hai moitos escritorios moi metódicos. Eu recordo Camilo José Cela, pois un home que se levantaba a primeira hora da mañá, casi antes do amencer, poñíase a traballar e ata que saía algo, non? Ti non crees nese, no traballo duro? Eu non sei quen decía, pero esta frase é moi práctica, é dicir, yo creo en la inspiración, pero con transpiración. É dicir, eso de la inspiración, estou inspirado, vamos a poñer a escribir, eso non funciona así. Evidentemente hai que dedicar horas, sí, hai que sentarse, hai que pensar. Por exemplo, esta novela de Nunca guardes las cosas rotas é unha novela que está enfocada, narrada pola voz de un neno de 10 anos, e entón é certamente complexo, digamos, o feito de transformarte en un neno de 10 anos para poder narrar, porque por un lado podes caer na ñoñería dun neno demasiado infantil, e por outro lado podes a mellor dar unha voz demasiado adulta, non? Entón, atopar ese equilibrio non é doado, e teste que meter moitas horas, moita concentración para que despois a lectura esa flúa, non? E entón, pois ese foi un reto importante, porque este neno, date conta que un neno do ano 1936, da época da Guerra Civil, que tú non estabas, que non viviches estaba, esa evidentemente, época. Tiven que falar con moitos nenos, entre comillas, daquela época, xente moi maior agora que ten 80, 90 anos, e que che conten como viviron aquela época da Guerra Civil, para poder dar unha visión diferente do que se deu ata agora da Guerra Civil, que, digamos, ata ahora eran libros de historia, eran libros de política. Eu afasteme completamente todo iso para darlle protagonismo a quen verdadeiramente o merece, que son os nenos, que foron os grandes olvidados da historia. E esa mirada da guerra, de como vive a Guerra Civil, é unha mirada obxectiva, quero decir, desde a mente dun neno realmente. Non toma partido, simplemente analiza, ve, sinte. Non toma partido. Este é un neno galego, do rural galego, que a súa nai é mestra, e teñen, a súa nai ten entre os amigos, un dos grandes amigos, o xeneral máis importante da Guerra Civil Española. O sea, todos podedes imaginar quen pode ser, non? Pero este neno non, de feito hai unha foto rota na que está, que digamos o fío conductor de toda a novela, que garda un secreto moi importante que vai a traer moitos problemas a este neno, e nesa foto está este neno, a súa nai, e un señor que el dice que é un soldado, porque o neno non coñece, cheo de medallas, cheo de
non entende de grados militares. Non entende, non? E entón, bueno, pois este neno vai ter moitos problemas precisamente por iso, porque el ve a guerra civil, ve todo este conflito dende a súa inocencia infantil, que é unha das cousas que eu reivindico na novela, non? Isto que estamos a rematar hoxe en día, que casi lle pegamos unha patada, que é a inocencia infantil, queremos que os nenos crezcan a golpe de pois non sei, de todo tipo de normas que lle damos, como decía Serrat, niño, deja ya de joder con la pelota, ¿no? Bueno, pois eso é aplicable hoxe en día, digamos, a situación que viven os nenos. Cargamos sobre eles moita responsabilidade, cargamos sobre eles todos os nosos problemas, e entón eu reivindico un pouco eso, non? A homenaxe aos nenos e esa inocencia infantil a través de un neno que viviu a época da guerra e que el se pregunta cousas tan increíbles como, por exemplo, por que aos rojos chamanlle rojos se nunca se vestiron de rojo, ou a guerra, como funciona isto da guerra? Hai uns soldados de un lado, outros de outro, e hai un que dá orden que dice, veña, 1, 2, 3, comenzar a matarse. O neno faz esta pregunta, non? E a nos, como adultos, podenos parecer algo increíble, non? Pero é certo. Entón, conseguir esa voz, pois foi certamente, bueno, complexo, foi un reto para min, pero penso que, bueno, o resultado aí está e agardo que guste. O absurdo un pouco de Gila. Estaba pensando agora na guerra de Gila, non? Correcto. Que pode parecer, pois eso, absurda, porque si pero que a guerra en si mesma tamén o é, non? Claro, pero tú analiza realmente que é unha guerra. Ao marxe dos conflictos de intereses que pode ter por un territorio, que pode ter por uns pozos de petróleo, que pode ter... Si o analizas fríamente, é coller unha ametralladora e poñerte a matar xente do outro lado. E ir disposto a morir tamén, disposto a morir, a morrer vale a pena por unhos ideais que, claro, isto analizado dende a mente de un neno non cabe. Por eso o neno se pregunta, oye, como funciona isto da guerra? Hai un que ten unha bandeira que baixa a bandeira e os demais empezan a disparar. Claro, o neno non entende disto. É unha visión verdadeiramente lúcida, diría eu, non? Claro, penso que son os máis inteligentes, moito máis que nós, evidentemente, non? E entón, a raíz desta foto que o neno atopa, o neno ao comezo da novela atopa esta foto rota e a súa nai chorando, que ese quizás é o arranque da novela, o neno faise moitísimas preguntas. Hai un feito moi traumático nunha viaxe en tren que el fai de Galicia ao País Vasco, que vai a cambiar evidentemente toda a súa vida, e me interesou moito nesta novela tamén o feito de como vivían os nenos nos orfanatos da época da Guerra Civil, como funcionaba todo aquilo. Aí tuveme que documentar bastante, non, para saber como eran as normas, como eran as persoas que dirixían estas institucións, como convivían ou como vivían os nenos. Bueno, penso que é unha fotografía daquela época, pero sempre vista dende a óptica dun neno. E no relato, que parte hai de ficción, que parte de feitos reales, de documentación? Porque falas evidentemente de que tiveches que documentarte. Como están? Pois mira, evidentemente para situar unha historia tú tes que vestila para evitar anacronismos e evitar, digamos, situacións que nas que perda a credibilidade. Tes que documentar para ambientar a historia, non? Pois a historia, digamos, ten como escenarios Galicia, Castela León, Madrid, o País Vasco. Documenteime moito co tema dos nenos de guerra, estes que marchaban para a Rusia, para o norte de Europa, non? Esta é un episodio tamén interesante na novela. Interesoume ese aspecto moito, interesoume saber como estaba Madrid a pouco de comezar a guerra, no inverno de 1936, porque aí transcorre parte da acción, pero sobre todo como estaba todo aquilo enfocado dende o punto de vista humano. Non me interesaba tanto o conflito bélico, que eso está pois máis que analizado, máis que comentado, senón como vivía a sociedade, como vivían os cidadáns, como vivían as familias daquela época, para trasladalo á visión deste neno que se pregunta cousas, pois atópase xente pola rúa e non sabe se están dormidos, se están mortos, non sabe cal é a diferencia entre dormido e morto, porque claro, o neno nunha aldea galega pois non viviu todo eso, non? E venme a mente pois unha anécdota que me contou outro día o meu pai cando lle fun levar o libro a Celanova, que el na época da guerra tiña 5 anos e entón estaba nun lameiro cas vacas, tiña un irmão que tiña 10 anos, que era 5 anos maior, e de pronto viu voar unha máquina por o ceo que ele nunca vira nada, un ruido así tremendo. Sí. El quedouse no medio do lameiro aí desguarnecido mirando aquela máquina negra, e o seu irmão, que tiña 10 anos, que xa sabía máis, foise esconder detrás dun árbol a 10 metros e dixo, ven correndo pa aquí que estes tiran bombas e fódente.
O sea, típica frase, ¿no? Sí. E o meu irmão, claro, o meu pai quedouse pues, aí petrificado mirando aquilo, e outro decía, ven correndo que estes tiran bombas. Nunca viron un avión o meu pai, ¿no? Nin que botaban bombas, nin claro, que por entonces tú imagínate, claro, daquele artiluxio podía caer algo tan malo, non? Claro, falamos dun neno desta época e sí, ten coñecemento de comunicación, de moitas historias, pero un neno de 1936. O ruido dunha máquina desas ten que ser impresionante, ten que decir, bueno, isto claro, que é, un bicho, ¿no? E entón Sebas, o protagonista, pues vai a coñecer todo eso. Fernando, cuatro esquinitas imperaba o humor, digamos, non? Aquí cambias de rexistro totalmente, supoño. Sí, Catro esquinitas tiene mi cama era unha novela de humor espiritual e ahora Nunca guarde las cosas rotas é unha novela de ilusión, porque aínda que trate da guerra, aínda que aborde temas tristes, é unha novela ilusionante porque o lector se vai a topar con unha parte final onde vai a sair, digamos, todo ese espírito infantil, ese espírito de neno que todos levamos dentro. É unha novela pois positiva nese sentido, non? Pero eu penso que tanto como cando foi na época do Metílico, do libro de Metílico, como de Cuatro esquinitas, como ahora estes cambios de rexistro, aínda que poden parecer cambios moi bruscos, non? Pasar de investigación xornalística ao humor espiritual e agora un tema pois tráxico, non? Eu penso que todo está, digamos, circunscrito ao ámbito do sentimento. Todo é sentimento. O sentimento é o motor que move o mundo e entón, pois, na época do Metílico, no tema do Metílico, falamos dun sentimento de visceral, de odio, de carraxe. Claro, exactamente, dunha situación moi dura. En Cuatro esquinitas tiene mi cama falábamos das cousas importantes da vida, dese humor espiritual, de ter en conta o verdadeiramente importante, e agora falamos dun sentimento que é a inocencia infantil. Entón, bueno, penso que todo está unido, todo vai, digamos, relacionado, pero sobre todo o que quero con esta novela é rendir ese homenaxe a esas, por decirlo así, estatuas de cera no Museo da Humanidade, que son os nenos, que pasan completamente desapercibidos no senso de que o mundo está feito para os adultos e temos moi pouco en conta os nenos. Pois pues nada máis, non queda tempo, poderíamos ir falando de máis cousas, pero bueno, aquí rematamos por hoxe. Fernando Méndez, moitísimas gracias por acompañarnos e moitos éxitos con esta nova publicación. A vos por convidarme, un placer. Moitas gracias.